Hai máis dun mes que a ampliación do polígono industrial dos Acibros en Chantada espera a que se faga a última actuación que consiste na instalación do cableado e posterior suministro eléctrico dos novos terreos. O Concello conta que esta tarefa se axudique nestes días e que as obras estén totalmente rematadas en abril ou como moi tarde en xuño. Me parece que era nesta primeira quincena de xaneiro cando se axudicaba. Desarrollarano non creo que lles leve moito tempo, como me dicían, en un mes e medio eso debería estar rematado. E despois hai voces que me dicen que a finales de marzo, primeiros de abril, podríamos estar con un polígono en perfecto estado de revista e para empezar a dar licencias, incluso se hai quen compre parcelas ali. E outros me dicen que se vai retrasar un pouquiño máis, pero bueno, vamos a pensar que entre 31 de marzo e 30 de xuño que sí que debería estar en perfecto estado. Recordar que a ampliación dos Acibros deu comezo no mes de febreiro de 2011, financiadas pola Deputación Provincial de Lugo a través de Suplusa. O organismo provincial investiu 2.800.000 euros nas obras. Un presuposto que hai que sumarlle os aproximadamente 200.000 euros de abastecemento que se financian unha parte a través do Plan de Obras e Servicios da Diputación e outra con cargo ao canon. A empresa que levou a cabo os traballos de movimento de terras e urbanización foi Aldasa, obras que remataron hai 2 meses. Tempo dende o que xa se poden ver as rúas e beirarrúas, así como as sinais pertinentes das vías que percorren os 1.200 metros cadrados da ampliación do parque empresarial. Unhos terreos que acollerán 64 parcelas de 1.000 metros cadrados cada unha e que, segundo manifestacións do presidente da Deputación, non superarán os 35 euros por metro cadrado. Agora hai que darlle suministro eléctrico, pero unha vez rematado haberá que encher o polígono de empresas. E parece ser que xa hai interés polos terreos. De que sí, mira, concretamente para hoxe á tarde quedei con alguén que non vou a decir quen para falar precisamente deso. Eu estou remitindo, se me pregunta desde fai tempo, e estou remitindo a persoas a Suplusa, a Diputación, para que pregúntame incluso o precio. Podo dicir o que dixo naquele intre o presidente da Diputación, que non iba a estar nin por debaixo dos 32, nin moito por encima dos 32 euros metro cadrado, non? Entón, eu remito a Suplusa e, bueno, pois a verdade é que na situación que está quedando o polígono pois está gustando moito e, en principio, ten boa aceptación. A reserva de parcelas eu neste momento prefiro non decir nada ao respecto. E, bueno, ao mellor en pouco tempo estamos en condicións de poder decir algo máis concreto.